Aquí, no ano 2016, cambiouse a fórmula para xestionar a recaudación dos impostos municipales, pasando do servicio de recaudación da Diputación, que é o que facía hasta o momento, a contratar a unha empresa privada para que teña os seus beneficios, por suposto, cobrándolle o triple do que lle cobraba a Diputación, do 1% ou 3%. Ademais dese custe engadido de ser en vez de 1% 3%, houve que facer un importante investimento para trasladar os datos informáticos de un lugar para outro e, aparte diso, destinar persoal deste Concello, funcionarios ou persoal interino para facer un traballo que antes facía a Diputación e que agora había que facer o propio Concello, entre outras cousas porque teñen que facer funcionarios públicos e non traballadores de empresas privadas, non? E todo iso con un funcionamento infinitamente peor do que era anterior. É certo que o servicio de recaudación da Diputación pode ser moi mellorable, evidentemente, podía ser moito mellor, pero funciona razonablemente ben e, sobre todo, funciona moitísimo mellor do que funcionou o sistema de recaudación deste Concello. Aquí todos sabemos as dúbidas que tivemos con moitos dos nosos recibos, todos sabemos que houve que ir a varias entidades bancarias para pagar os recibos, como non vista ata o momento, todos sabemos que se planteaban preguntas que costaba respostar, pois todo parece indicar que se trata dun de traspaso de unha subida bestial dos impostos e de impuxo aos vecinos, un 47%. Tuvemos que pagar os vecinos e vecinos do Outeiro máis no 2016 do que pagamos no 2015, que non é ninguna broma. Por cada euro que pagamos no 2015, no 2016 pagamos euro e medio, casi euro e medio, que non é ninguna broma. Pois parece como se fora destinada que unha parte desa subida, dese esforzo, dese sacrificio que tiveron que facer moitos vecinos e vecinas, fora destinado a meterlles no peto a unha empresa privada. É tal salvaxe decisión que eu dubido incluso se non bordeará a prevaricación, porque é moi forte, moi forte. E logo encima, cando se nos dice que non se poden poñer señales de stop, que non se poden limpar as pistas, nos sitios de seguridade, xa non digo por todo, porque non hai recurso, que hai que xestionar en condicións os recursos, non me parece unha tomadura de pelo. É dicir, que estiñamos gastando dinheiro de forma innecesaria, pagándolle unha empresa privada para que gestione os impostos, e logo se nos diga que non se pode limpar un cruce onde non se ve para salir a unha estrada principal. É que é algo inaudito, é algo increíble que en fin, non ten ninguna razón de ser. E outra cuestión que planteamos, lóxicamente, dado que dá este salto cuantitativo no gasto que para o Concello o servicio de recaudación, queremos saber exactamente a canto ascende ese gasto, por tanto planteamos que se lle encargue desde o Pleno ao servicio de intervención do Concello que cuantifique exactamente canto lle costa ás arcas municipais ese cambio de xestión do servicio de recaudación. En todo caso, en toda a súa intervención, moitas declaracións, moitas historias, pero falta un primeiro, un único argumento que xustifique a inmensa cantidad de cartos que nos costou a recaudación dos impostos do ano 2016. Porque, sin ter os datos, por eso queremos que se nos den desde a intervención, e mirando moi por encima, eu calculo que está entre 70 e 100 euros, que se arreglaban uns cuantos kilómetros de pistas, puñense uns cuantas señales de tráfico, facíanse unhas cuantas obras imprescindibles, etc. Tirki tam tam tirki tam tirki tam tam tirki tap tirki tap